si ves unha boa idea ou un bo proxecto, mudar o mercado municipal de aquí para as naves de acero del TEA. Personalmente non o miro non viable, non que non sea viable para que queira poñer tal, para as persoas que ali se vayan a instalar como vendedores. Eu non miro que a xente se vaya a desplazar e ir a Baixo a comprar peixe, que están moi bonitos, as plazas bonitas que viaxas por aí, me compro aquí el pescado e xa mo cociñan no restaurante de ali. Pero eu creo que iso para Ponteareas ainda non estamos tan avanzados como para... Non crees que sea unha inversión prioritaria? Unha inversión prioritaria. Eu creo que isto tiña que estar adecentado de outra forma. Quizáis é mellor enfocarse nos problemas que ten este establecimiento antes que desplazarse cara a outro que é todo incógnitas. Que é todo incógnitas e moi desplazado, moi a contramán. Moi a contramán. Isto non deixa de estar no centro do pueblo, estuvo sempre no centro do pueblo. Non sei por que teñen esa ideología de, como dicir, votar para as peixeiras. Non hai nada, podes ir falar con algunha delas que fixeron unha inversión que lle fixeron pagar as bancadas do Terio Nacional, que foron 3 ou 6 mil euros ou tal, e agora que fan? E agora igual ali non lle sirven. Igual lle dicen que non, é que non lle sirven para ali. Estou de acordo porque a nosa información pouquiña de que vamos ir para ali. Os primeiros que teníamos que saberlo somos nós. Entonces eso non me parece correcto. Sería lógico, ¿no? Ademais que é un gasto moi que non nos vamos meternos nese gasto podendo estar aquí, se pagamos por isto. Claro. Que isto é noso. E agora ali temos que volver a comprar todo. Teríades que volver a comprar ter a o concesión puesto. para poder, Claro. entonces non estou de acordo nisso. Claro. E este posto perdería o seu valor. Porque non se... As bancadas e todo é noso, entonces eso ali non se vai valer. Fan outra cousa distinta. Entón non se sirve. Primeiro que tiñen que falar coa xente que está dentro, e despois ver o que se fai. Fixéramos algunha pregunta de que opinabades vos, as traballadoras de aquí? Aquí nadie pregunta nada. Aquí nadie pregunta nada. Alegan que consultaron cos traballadores. Pues no, eso no, conmigo no. E con mi hermana tampouco, va. No. Consultarían con aqueles que están de acordo con eles. Pode ser. Pois eso pode ser.